Bueno, buenos días. O barrio de Rapariz, probablemente, que todos conocemos, Rapariz, Catro Camiños, Framia, esa zona de Carballiño, se tuéramos que determinar, probablemente unha zona das que máis creceu nos últimos 15-20 anos, probablemente estamos falando de que sería esa zona, non? Un barrio que ten vida propia, un barrio que inda cacuchillada, que é sempre a antigua carreteira de Pontevedra, nos Catro Camiños, marcou sempre unha diferencia, pero que evidentemente hoxe vive moitísima xente ali. Dentro de que todo o Carballiño, todo en xeral, ten unha carencia moi importante de espacios recreativos, empezando por o centro. Non hai máis que mirar como está a nosa Alameda, abarrotada de rapaces, e como a zona sur de Carballiño, a zona hacia Calvo Sotelo, non ten unha sola área recreativa para familias, para maiores e para nenos, pero particularmente a zona de Rapariz. A zona de Rapariz, pois, ali inventamos en algún momento un pequeno parque infantil aproveitando as beiras rúas, que prácticamente son beiras rúas por encima da ponte do tren, pero é manifestamente insuficiente e o crecemento ciudadano, o crecemento de poboación fai que haxa que pensar, que teñamos que pensar en outras solucións. Bueno, non é unha demanda nova, nin é un problema novo. Isto debatiuse xa no ano 2007, falouse moito deso. Había un certo consenso en todos os grupos de que se fixera, tanto é así que chegou a redactarse unha memoria e chegou a traballarse sobre ela. Esa memoria chegou a ser remitida á Dirección de Patrimonio e Infraestructuras de Renfe, que lle diu o visto bo a que era unha obra viable e posible dentro daquelo, e ali quedou dormindo durante moitos anos hasta hoxe, non? Non é un elemento menor a resaltar en esta demanda que as obras do AVE cruzan prácticamente o Carballiño. O cruzan, pero dunha maneira importante, con afectación, tal. Paradóxicamente cruzan o Carballiño, non paran no Carballiño, é normal, o AVE non está para parar en todos os sitios. Pero digo isto porque sempre se falou de que había unha compensación de obras do AVE que era un 1% que se adicaba a melloras patrimoniales dos concellos por onde pasaban. Lalín aproveitou moi ben esa mellora patrimonial e moitos outros concellos, bueno, habría que mirar cales, pero moitos, unhos o dedicaron á recuperación de patrimonio antigo e outros a mellorar o seu patrimonio para o que estaba pensado. Bueno, aquí ven todo o tema, ven a que este proxecto que falaba de cubrir unha área de uns 3.000 metros na zona estación, a ponte do tren en Rapariz hacia a zona da estación, pois é unha zona que é unha obra perfectamente posible, é unha obra que dentro do que cabe ten un coste razonable, no seu momento avaliarase aquelo en un orzamento de sobre 300.000 euros, seguramente hoxe teñamos que falar de 400.000 ou 450.000 euros, e que creo que, en fin, aproveitando que o Concello está tan saneado económicamente que nos salen os cartos polas orellas, pois eu creo que sería un bon momento para empezar a crear infraestructuras completamente necesarias e iso unido a que eu estou completamente convencido de que Adif pois apoiaría esta proposta como xa apoiou outras moi similares. A isto únese unha singularidade, non? Que non, a veces en política as coyunturas hai que aproveitalas, non? Que presido Adif unha persona galega, Isabel Pardo de Vera, unha persona moi razonable, que é unha persona que escoita e pon en marcha proxectos, e que a única cousa que a mí me sorprende é que desde este Concello non se incida, particularmente desde o grupo do goberno, hai unha afinidade política, hai unha afinidade de partidos, hai unha afinidade de goberno, donde creo que é o momento oportuno
para poñer en marcha e poñer en riba da mesa unha proposta que eu creo que ningún de nós discute que é absolutamente necesaria. Por que falamos de que esta é a zona? A zona está perfectamente delimitada, son sobre entre 2.500 e 3.000 metros na cara que digamos, da vía, e porque ali, en Rapariz, mira que levamos todos mirando agora, antes tamén, é moi difícil atopar unha zona céntrica de recreo. Non hai máis que mirar como está aquel parque, ateigado sempre, ateigado, bueno, fanse todo o que se pode, cúbrese e tal, pero eu pediríalle aos grupos desta corporación pois un apoio para traballar e para facer desto unha realidade, non? Leva, bueno, pois moitos anos, leva desde 2007, desde 2009, desde 2011 se fixaron varios amagos, pero nunca se chegou a concretar, non? En eses 10 ou 15 anos que pasaron, a población, por encima, multiplicouse moito máis. Por lo tanto, eu quería invitar aos grupos da corporación a que aprobemos unha proposta que basicamente é un acordo que podía ir tamén vinculado á redacción de un proxecto por os servicios urbanísticos do Concello ou un proxecto que se poda encargar para ir a ADIF e conseguir de ADIF, pois, a parte da autorización, que eu creo que está prácticamente conseguida, é unha certa financiación e a través de outros organismos, pois darlle aos nenos, aos maiores, aos ciudadanos do barrio de Rapariz, pois darlle un servicio que non é un luxo, é auténticamente necesario, un espacio de convivencia, un espacio de lecer, un espacio de recreo, que creo que nos debe unir a todos na búsqueda deses obxectivos. Gracias, Pachi. Sofía. Grazas, alcalde. Bueno, por suposto que compartimos co portavoz de Espazo Común que son necesarios espazos verdes, espazos deportivos, espazos para os nosos nenos e nenas, que esta proposta levase moito tempo traballando nela, dende o 2011, non vou a repetir todos os beneficios que tería esa zona, porque ademais é unha petición de toda a veciñanza desa zona. Eu vou a preguntar se existe ese proxecto que pedimos na comisión e non se adxuntou ao expediente. Existe ese proxecto? O 2007. Perdón. O proxecto que no acordo dice que se execute con urxencia a obra de ampliación. Para executar unha obra ten que estar o proxecto. Existe? Sí. E pedimos que se nos adxuntara para coñecelo. Por que non o temos? É que, alcalde, así eu solo podo falar do que me transmiten os meus compañeiros do BNG que estaban nas anteriores corporacións e de notas de prensa. A min non me resulta o máis positivo e construtivo para o Carballiño ler esta nota de prensa, pero como non me dan máis alternativa, e como estamos próximos a unhas eleccións e parece que aquí, en vez de traballar e desenvolver proxectos serios para a nosa vila, empezamos a vender fume, pois miren, voulle a recordar a veciñanza do Carballiño o que sucedía o 19 de maio do 2011, tamén previo a unhas eleccións. Decíase que o ministro de Fomento, José Blanco, visitou unha tarde de onte a vila do Carballiño, donde foi recibido polo candidato socialista Paco Fumega. O motivo da súa presencia foi para coñecer de primeira mão o proxecto de ampliación da Praza dos Catro Camiños e a recuperación desta zona. No lugar atopábanse, ademais, varios veciños do entorno de Catro Camiños e, despois de comprobar Blanco o estado da plaza e as inmediacións do barrio, comprometeuse a levar adiante o proxecto de ampliación da mesma, así como dos traballos de limpeza do muro perimetral da vía do tren e de solucionar os problemas de filtracións e desprendimentos do muro de Adif. Esta intervención, que terá un orzamento de máis d'1 millón de euros,
permitirá que os veciños do barrio poidan disfrutar da nova praza, que terá unha superficie de 4.000 metros e que contará con zonas de esparcimento, de ocio, tanto para nenos como para maiores. Contará tamén con 1.000 metros dedicados a xardíns e zonas para o deporte. Ademais, está prevista a ampliación da parada para os autobuses escolares e a creación de 40 novas plazas de aparcamento. Blanco asegurou onte que os técnicos van estudiar o proxecto e logo acometer a licitación das obras. Por último, indicou que me comprometo a que o próximo ano estarán contratadas as obras. Paco Fumega recordou onte que os veciños deste barrio levaban tempo solicitando unha nova praza como tamén o arreglo do túnel de Adif. Que o crecemento da poboación nesta vila fai necesaria esta actuación. O candidato socialista por o Carballiño agradeceu o interese do ministro e, sobre todo, o compromiso de levar adiante un proxecto tan necesario para unha vila como a nosa. 19 de maio do 2011. E remato. Blanco estuvo acompañado polo secretario xeral do PSDG, Pachi Vázquez, por diputados autonómicos e nacionales, así como pola directora xeral do Instituto da Muller, Laura Seara, o alcalde do Carballiño, Carlos Montes, e a candidatura de Paco Fumega. Ahora, despois de ler isto, explíquenlle á veciñanza do Carballiño que se fixo dende 2011, porque, como a nós non nos facilitan a información, non sabemos en que punto está o proxecto, en que punto está o expediente, si hai, si non hai, ou si era fume dunha campaña electoral do 2011 e agora vamos a seguir vendendo fume na do 2023, que estamos no 22. Neste primeiro turno, nada máis. Moitas gracias. Sí, ben, penso que nadie discute que estas obras serían moi convenientes para o Carballiño. Tan é así que desde fai xa que 14-15 anos vimos topando acordos municipais que falan da cuestión e da necesidade que habería de facer esas obras. Outra cousa é que vexamos un proxecto. Eu, dende logo, non poden encontrar nunca nada nun decreto ou que fora que aprobara un proxecto municipal sobre a execución desas obras. Entendo que non pode habelo porque a obra teria que facer a Adif. Estamos falando de terrenos da Adif, estamos falando en colaboración co Concello do Carballiño, lóxicamente, pero teria que ser un proxecto da Adif e sin contar con Adif penso que sería imposible acometer semellante obra. Non? Entonces, o que nos topamos é que isto ven, o primeiro acordo que topei é do ano 2008. E no ano 2008, nunha comisión, falase de aprobar o estudio de viabilidade para a construción dun túnel artificial na Rapariz. Entendo que é o mismo. É facultar ao alcalde do Carballiño a empregar este proxecto como documento de partida nas negociacións. Despois desas eleccións do ano 2011 que gana o Partido Popular, podría parecer que se abandonou a cuestión. Nada máis lexo da realidade, porque en setembro do 2011, por unha proposta do alcalde nese momento, o señor Marnotes, proposta da alcaldía para a licitación de ampliación do túnel de Rapariz, acórdase por toda a corporación, por unanimidade de todos os grupos políticos, instar tanto a Adif como o Ministerio de Fomento para a licitación desta obra e facultar ao alcalde de Carballiño para facer as xestións que sexan precisas nas diversas administracións. O sea, polo tanto, sobre a cuestión de fondo, estamos todos de acordo que é unha obra moi boa e que é necesaria para o Carballiño. Penso que sobre a segunda cuestión tamén debemos estar todos de acordo. Non existe, nin existiu nunca un proxecto. Polo menos que fora suficiente para sacar a licitación. Non entendo que poida existir un proxecto da DIF que non houbera pasado polo filtro dos servicios municipais de urbanismo. É imposible que houbera un proxecto. Pode haber un anteproxecto, pode haber un estudio, pode haber o que penso que en realidade hai, que era un proxecto dun arquitecto carballiñés que non pasou de ser unha idea particular proposta ás administracións e as administracións que o recibiron con bastante, bueno, nun sentido positivo, pero sin que houbera nada máis, non? Entonces, de verdad querer acometer isto, penso que debemos empezar desde o principio. Penso que as negociacións que está levando a cabo o alcalde con Adif, ou que nos di que está levando a cabo para a cesión das instalacións da estación do tren, pois tamén poderían incluir esta cuestión, non? É unha obra que está ben.
Está claramente sin definir, é que penso que é o problema, está claramente sin definir e non podemos pasar ao seguinte paso, que é dicir, execución de obras sin estar definido. Eu tópome que se fala na moción de 5.000 metros, que na nota de prensa se fala de 2.500, entre 2.500 e 3.000, me parece, non? 4.000. 4.000. E 2.500 e 3.000 falaba Pachi, que supoño que se acorda. Digo que me parece que hai unha indefinición moi grande en cal é a cuestión, o sea, cal é o proxecto. Non hai realmente un proxecto que se poida levar a cabo, moito menos... O alcalde di que hai, perdón, porque o alcalde di que hai. No 2011. Non sei cando. Claro, é que no 2011 tamén o decía Pachi Vázquez. Vamos a ver. No, pero... Falábamos dun proxecto, eu vexo que, Claro, bueno, 12 anos despois, 11 anos despois, podemos recoñecer que efectivamente non había ningún proxecto, pero non quita que exista a necesidade de facelo, non? E de estudialo. Penso que a cuestión non é sinxela, non é fácil. Existe unha pendiente moi grande por os dous lados e que pode facer que esa obra que non sexa tan, como diría, tan aproveitable o espacio, non? Tan aproveitable o espacio porque temos unhos taludes por ambos lados con unha importancia bastante tal, que pode reducir a utilidade do espacio. Pero, bueno, eso é unha cuestión arquitectónica que terán que solucionar os técnicos correspondentes e ver cal é a rentabilidade a rentabilidade, falo sempre non da rentabilidade económica, sino da rentabilidade social de acometer esa obra para ver o terreno que se pode aproveitar e cal é o destino que se lle pode dar, non? Hai que empezar a traballar nesa cuestión. Entendo que hai que empezar a traballar esta vez con seriedade, o sea, desde os servicios técnicos do Concello, redactar por lo menos un anteproxecto que se lle poida levar con certa seriedade ao ADIF. As vías con ADIF entendo que están abertas por parte do alcalde con esta outra negociación que falamos do edificio da estación e penso que é unha cuestión a medio plazo que se podería levar a cabo. Nada máis na primeira intervención. Ben, proxecto no 2008 había, era un proxecto dun arquitecto do Carballiño que definía basicamente o que era a actuación en superficie. É verdade que carecía do que é o fundamental desta obra, que é a ingeniería, e é verdade que os técnicos do Concello non teñen capacidade. Despois, no 2011, Argimiro volveu nos solicitar ao ADIF, porque realmente é o ADIF o que vai a facer o proxecto e vai a desenvolvelo. Un pouco como pasa na Rúa de Ourense ca hidrográfica. ADIF. Perdón, ADIF é o que vai a desenvolver o proxecto. Claro, na súa... Eu puxeme en contacto o 21 do 7, o 12 de xullo do 21, despois pasarei o correo, con o director xeral de Conservación e Mantemento, Julio Sánchez Corbalán, e mantuvemos unha serie de contactos e de reunións telemáticas para formalizar un convenio onde se recollen as actuacións tendentes. El pediume que lle mandara un anteproxecto, que é un anteproxecto que é o que lle mandara, pero que basicamente é unha cousa de ingeniería, de acordo? No, de ingeniería, é un ingeniero, vale. Quero dicir, o problema é que diste de taludes, vale, e en base a eso, pois, temos que asinar ese convenio. Asinalo xa dunha vez por todas. Un convenio coa ADIF, eu xa pedín unha entrevista como di Pachi, con Pardo de Vera, para tratar tamén outros temas, pero no que irá este tema incluído. Estamos a traballar nese tema, de momento non se iniciou ningún expediente, porque o expediente que temos que iniciar é unha vez que se faga a sinatura dese convenio. Non creo que chegue para a selección, pero, bueno, estamos traballando. É verdad que todo o que se dixo aquí é verdad. No 2008, que pasa? Que era un proxecto que non tiña as características de, aquí pedironme claramente ahora xa que fora un proxecto de ingeniería. O que é o túnel, neste caso, bueno, non se alexa moito o que dicía Pachi, que eran 300.000, aquí son 450.000, o que é o túnel, o que é a estrutura, de acordo? Despois habría que facer arriba toda a obra de xardinería e de adaptación. Entón, bueno, nós vamos a apoiar, estamos traballando nesa línea e xa digo, vamos a apoiar a moción, evidentemente. Van a apoiar o acordo da moción? Sí, de traballar porque estamos traballando, olles. Bueno, espera. Vamos co segundo turno. Vamos co segundo turno.
Bueno, que se executen as obras para xisto, eu entendo que entendo que... Unha mostra máis de que non se lea a documentación, señor. Non a lín agora, pero entendía que se pide que se traballe. E creo que o portavoz de Espazo Común vai nesa línea, sinceramente. Non vamos a aprobar aquí que empecemos mañá. Primeiro porque non temos nin permisos de Adif. Vamos a ver. Antes de nada, agradecerle a todos os grupos políticos o que estemos falando de algo que é viable, posible e necesario. Levamos en esta corporación. Estamos rematando, quedan uns 6 meses. Eu nunca, yo oí falar ao alcalde nin en público nin en privado desta obra. Non. Non ten por qué. No, porque hasta que... Pachi, por qué? Digoche basicamente, porque anunciámosla tantas veces que hasta que teña o convenio non a falo dela. A realidade que temos nesta obra é por eso que non hai o máis mínimo inconveniente. Dalle aí. Non teño o máis mínimo inconveniente non se modificar. Nós, ao final, o que queremos é que se faga. É que se faga. É que, polo menos, como tantas obras de tantas institucións públicas, que non quede no baúl dos recordos e que quede aí para sempre. Que había realmente? Por eso que creo que hai máis camiño andado do que parece. Hai unha memoria, non lle chames proxecto, hai unha memoria explicativa da voluntad municipal de cubrir esa plaza. Esa memoria se remitiu á Dirección de Patrimonio, ten que haber por aí, sí, Paco, pregúntale. No, pero vouche dar un argumento. Estuvemos buscando e non... Eu botei 7 anos, perdona Paco, eu botei 7 anos buscando papeles aquí, que non había, ao final apareceu. No, que non digo que non apareceu. Non me fales de buscar papeles, porque este Concello ten un problema que nunca falamos dele. Este Concello ten un problema de archivo brutal, que quedou incluso judicialmente en evidencia, pero bueno, hoxe non é o día. Por lo tanto, se lle preguntas a unha persona que ahora está bastante cerca, que é o anterior alcalde, Julio, se recordará a él que él mantuvo conversacións. Sí. Se recordará que chegou unha autorización que por algún sitio debe andar, na que Patrimonio Adif decía que veía viable a proposta e que a partir de aí ven a redacción de un proxecto. E ese proxecto o ten que cumplimentar, lóxicamente, Adif, que non ten que facer. Para nós, porque a veces somos pequenos ou pobres hasta pedindo, unha cosa que non nos den. Pedir hai que pedir. Eu invito-vos a todos, a vos e a toda a ciudadanía que nos escoite, ou que ven personalmente, visitedes o parque infantil no barrio de San Francisco, que se construiu encima da vía, aproveitando un espacio de uns 3.000, 4.000 metros, e que quedou magníficamente. É unha zona moi similar a que temos aquí, ou incluso que entredes en Google Earth, que vos coloquedes encima de onde desaparece a vía, cando entra por debaixo de San Francisco, e ali vedes que hai un enorme espacio, falo de enorme, de sobre 2.000, 3.000 metros, pero claro, hai que 3.000 metros colocados, inda que sea en escala, porque mellor hai que falar deso, claro, é que aquela zona non ten absolutamente nada. Por lo tanto, nós, evidentemente, como con ese debate que temos sempre de se emboche ou non emboche, non se emboche, o que dicimos é que onde poñemos que se inicie urxentemente, nós dicimos, oiga, que se de continuidade ao trámite administrativo necesario e que se inicien as conversacións con Adif para levar a cabo o desarrollo, o desenvolvemento deste proxecto. Non estamos pedindo a Adif. Adif gastou moita pasta, pero moita, en concellos donde o AVE non fixo estropicio ningún. En Carballiño, prácticamente en Patrimonio, bueno, foron arreglando o que escarallaban, pero daquela maneira. Por tanto, Carballiño ten dereito a esta reivindicación. Rapariz necesita esta proposta. Eu creo que aí podemos estar de acordo todos. Que levará un pouco máis ou un pouco menos, non o sei. Pero que si traballamos unánimemente, diriximos unánimemente isto, o barrio de Rapariz vai a mellorar a calidade de vida de lecer dos nenos dos maiores, pero dunha maneira absolutamente escala. Por lo tanto, eu solamente quero recordar que se a todos nos preocupa, o PP traballou e intentouno,
O PSOE traballou e intentouno. Bueno, pois esta corporación ten que traballar e intentalo. Unha nova resolución por unanimidade desta proposta para Carballiño é boa, e despois eu estou seguro de que se se traballa con Pardo de Vera e que se se traballa con quen hai que traballar, é moi difícil que digan que isto non se fai. Así que, por a miña parte, nada máis, e moitas gracias. Si entendo, e Sofía ten razón, é dicir que eu estuve ali, aquel día, estuvemos todos. Esa é unha obra demandada, como depois estuvo en Marnota. É dicir, que pasa? Pois pasa unha cousa menor, na que tamén ten razón Sofía, de que pasaron 15 anos e estamos como estábamos. Por tanto, entonando todas as responsabilidades que temos, hai que seguir traballando, hai que conseguir eso, porque ese barrio necesita e merece esa plaza. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Ben, eu voume sumar tamén a este espírito de vos e generosos e darlle outra oportunidade ao señor alcalde, que, bueno, penso que debemos lembrar que non leva 7 días gobernando, que leva 7 anos e medio. Entón, claro, simplemente decirlle á veciñanza do Carballiño que recorde o que se lle propuxo no 2011, que o señor alcalde tivo a oportunidade de comezar a desenvolver este proxecto dende o 2019, perdón, dende o 2015, por suposto que estamos de acordo en que este proxecto sea ambicioso para o Carballiño e respetando ese espírito, quero decir que agardo que non sexa fume, porque aproximadamente fai unha semana ou dúas anunciaba na prensa que teñen un proxecto con Fomento moi urxente pola seguridade da veciñanza ao Carballiño e de todos aqueles que pasan por a Nacional 541, que depende de Fomento, que é un proxecto dun importe considerable, que é un proxecto moi importante para o Carballiño. Entón, claro, eu lembrome cando o alcalde me decía que el tiña conexión directa con Ábalos e co Ministerio de Fomentos. Nin Fomento, de Fomento, xa nin está Ábalos. Claro, imagínese, é dalle a risa, imagínese dende cando me decía que nos temos conexión directa e viene Ábalos e o Ministerio de Fomento, que agora xa é o MIDMA e demais, pero a veciñanza do Carballiño non veu os resultados desa conexión directa. E penso que vamos a apoiar por unanimidade a moción, como se aprobou no 2011, no 2008, e podemos decir, instar tanto a DIF como no Ministerio de Fomento a licitación desta obra, facultar ao alcalde do Carballiño para facer as xestións que sexan precisas para as diversas administracións. Podemos poñer aquí no acordo o que queiramos. Si despois non o cumplimos, pois que vamos a facer? Pero, bueno, repito, súmome a ese espírito de vos e generosos, de darlle outra oportunidade e agardar que se executen esos proxectos e tamén agardar que se nos traslade a documentación e a información, porque vostedes falan con documentos sobre a mesa, non sabemos si de parte, si do que son, porque, alcalde, con todo o cariño, eu estou farta de ver como abanica os papeles, pero a min nunca chegan. Sí, e dalle porque nin o proxecto da Nacional 541, nin o proxecto de Fomento. Entón, claro, sería importante e fundamental para a veciñanza do Carballiño que toda a corporación coñecese a información dos expedientes que tratamos en pleno, para non tocar de oído. Moitas grazas e nada máis. Gracias, Sofía. Ricardo. Ben, simplemente esta cuestión que decíamos sobre o acordo a tomar, evidentemente ten que ser traballar nesa dirección. Penso que hai que añadir un elemento nisto que é a publicidade. Esta sería unha obra moi importante, afectaría a unha zona moi amplia, e penso que non se pode facer de forma escura, non? O sea, o que queremos é que non pase como pasou outra veces aquí no Carballiño, que unha vez redactado ese anteproxecto que se vai a enviar, pois que teña publicidade suficiente.
Isto quero lanzar co tema da páxina web. Non sei como está, penso que ten que ser unha ferramenta importante para que todos estes proxectos a xente poida velos e poida opinar, dar plazos suficientes para que se poida falar desta cuestión antes de que as cousas sexan xa irreversibles, non? Entonces, si se vai traballar nesa dirección, todo este expediente sí que debería estar na páxina web, ademais da información que lógicamente debese suministrar ao resto de concelleiros e de grupos, nada máis. Bueno, eu basicamente decirvos que isto igual o proxecto que fan non se parece nada de nada, Isto é un anteproxecto, de acordo? Digo que colgar isto tamén é unha temeridade. No, sí, pero quero dicir, é que despois xa vai colgar o Adif, que é o que vai facer todo, Claro, cando teña feito, cando teña feito. Cando teña feito. Podolle pasar este borrador, vamos, pero quedando claro que é un anteproxecto e que non é o que se vai ao mellor executar. Pero, por alusións, por favor, vamos a ver, mantivemos unha reunión previa ao pleno. Sí. Eu pregúntome, e se estou equivocada que alguén me corrixa, cal é o problema de que na comisión se nos traslade a información e vostede nos diga, mirade, temos este anteproxecto que é así e así. Non sei, temos a intención de facer isto. Cal é o problema? Non hai ningún expediente aberto, é o problema. Como non, cando se presentan as mocións, ábrese un expediente. De que? Non, digo, un expediente da tramitación do túnel no Adif. Hai que abrilo ben aberto. Pero iso vais a abrir cando asinemos o convenio. Como? É que, a ver, xa nos estamos liando. Unha cuestión moi sinxela. O Adif fará un proxecto e ese proxecto ten que pasar antes da súa licitación polo Concello do Carballiño. E o que estamos pedindo é que cando pase polo Concello do Carballiño salga exactamente. E podamos facer as alegacións que se podan. Para darlle esa publicidade e non esperar que este licitado e quedar a velas vir. Tampouco ten moito sentido, non? Bueno, reitero dar gracias, pero hai unha cousa que está encima da mesa que é mala para nós, mala para todos. É dicir, a obligación do Grupo de Goberno e da Secretaría Municipal é cando un tema vai a pleno poñer encima da mesa das comisións toda a documentación existente que poda ilustrar ese debate. Fai 5 minutos, Paco, dicíamos que non había nada. Pero é que, perdona Paco, é que te lo ti encima da mesa. Como non había nada? Se o tes encuadernado ti diante de ti, que o estamos vendo todos. Cando foi a comisión? A comisión foi fai uns días. Unha semana. Na semana dice, non teño nada, non hai nada. Paco, isto xa nos pasa co centro de salud, cos informes dos Sergas, nos pasa sempre. Secretaria, eso é, a ver, a palabra ocultar información é moi fuerte, non é ocultar información, pero en todo caso é non cumplir con dilixencia o que é a lei de que rexistra ou que regula todas estas historias que son darnos acceso. O dice Sofía, é un acto de indefensión política total chegar aquí cos ollos pechados e que Paco teña sempre encima da mesa os FAS que manda os Sergas, os informes que lle mandan non sei quen, e só aparecen o día do pleno. Paco, eso non debía ser. En todo caso, bueno, a ver, vamos a seguir. Proposta de resolución que vos digo que para que todos teñamos comodidade. Cambiamos a resolución e sería donde pon que se execute con urxencia a obra, digo, que se retome con urxencia as actuacións necesarias para as obras de ampliación do túnel dos 4 camiños. Que se retome con urxencia as actuacións necesarias para a ampliación do túnel dos 4 camiños para ganar unha cantidad de solo público para novas infraestructuras. Sería o cambio que temos aí. Nos a favor. A favor. Collemos 5 minutos para ir ao baño, non para ir ao café, Vale? Sí. Bueno,